Hola, buenas tardes. ¿Dormidos ya para siesta o no? No, ¿verdad? El que se duerma no vuelve a comer más aquí, o sea, cuidado, cuidado, ¿eh? Bueno, esta charla me hace mucha ilusión porque es un compañero de nuestra Ponte WordCamp, ¿vale? Nos va a traer una charla un poquito técnica, no sé cuánto se va a meter, ¿no? A mí me parece bastante interesante, no sé nada de eso, con lo cual, bueno, él es desarrollador web, ¿vale? Se dedica a WordPress, es experto en Codeable, desde hace bastantes años que se dedica a WordPress, desde el 2008, una cosa así. Y bueno, esta charla lo que pretende es enseñarnos un poco de qué es un Block Protocol. Yo no sé ni el nombre, ¿ves? Block Protocol, ¿vale? Que es una aplicación que hace como bloques para utilizar en varias cosas, ¿no? No sé muy bien deciros, él os explicará mejor y le voy a dar paso mejor, ¿vale? Muchas gracias. Dale. Bueno, pues nada, boas tardes, antes de nada, espero que vai ser rapidinho, así que non vai de tempo a dormir. Nada, como dixo Mónica, pues son Jorge González, desenvolvedor web, teño unha web que non actualizo desde fai anos, e podes encontrarme en unha persona con IC en nas distintas redes. Bueno, antes de falar de Block Protocol, que sería o título real da charla, poderíamos ver cal é o problema cos bloques actuais, non? Porque fai falta algo novo e normalmente porque o anterior non funciona. Eso é principalmente porque os editores de bloques hoxendía están controlados de forma pechada, non que porque se xan código pechado, sino que a maioría son código aberto, senón porque cada editor de bloques ten os seus bloques, son exclusivamente para eles. Non hai unha liberdade de que un me poda levar uns bloques a outro editor ou de que sexan interoperables entre eles, senón que cada editor ten os seus bloques e cada bloques valen únicamente para ese editor. Eso que leva é que haxa decenas de bloques duplicados, pois que non ten nas súas instalacións 4 bloques título, 5 bloques galería ou 3 de testimonios, e ao final fai que teñamos moitos bloques que non utilizamos e ao mesmo tempo haxa unha ausencia de bloques existentes pero que están noutro sitio. É dicir, podemos necesitar un bloque de Elementor cando estamos con Gutenberg e imposible utilizalo, ou podemos necesitar un bloque de Beaver cando estamos en Divi e tampouco podemos utilizalo porque son editores totalmente incompatibles. Ou ás veces incluso eses bloques existen, pero noutro sitio que nisequera é WordPress, que nisequera é PHP, e que totalmente xa técnicamente imposible xa que o poderemos utilizar. Pensando un pouco deso, pues, hubo unha persoa que dixo aí, oye, pues, a web foi construída con estándares abertos, supoñamos que nos poñamos todos de acordo nun protocolo, pero para bloques. Ese alguén foi Joel Spolsky, que se non o conhecedes, pues, bueno, é unha persona bastante querida en internet, traballou en Microsoft, en Excel, como chefe de producto, logo fundou a súa propia compañía e ten así un par de páxinas que mellor utilizáchedes, que como está Coverflow ou Trello. Entón, é unha persona bastante importante que sabe o que se fai. Como resumo, poderíamos decir que Block Protocol, pues, é iso, ¿no? Un estándar aberto para editores de contido basado en bloques. Non ten que ser simplemente para web, non ten que ser só para un CMS, algo xeral que se pode aplicar en calquera sitio. É realmente unha nova forma de utilizar e de publicar bloques. É dicir, que o que fai, o que dixemos antes, fai que os bloques sexan independentes do editor que se este a utilizar. É dicir, non imos ter bloques de Elementor, bloques de Gutenberg ou de Divi ou de GitHub ou da aplicación que estemos utilizando, senón que simplemente haberá bloques e haberá editores. Cada editor pode utilizar os bloques da forma que queira, pero cada bloque vai ser totalmente independente dese editor. O exemplo máis claro, o símil máis parecido, pois que non utilizades Outlook para ler só os correos de Outlook ou Gmail para ler só os correos de Gmail, senón que os correos son estándar e podes enviar e recibir un correo de calquera tipo desde calquera tipo de aplicación, igual que as páxinas web ou con FTP ou con calquera cousa.
Xa que estamos nunha WordPress, pues falaremos de integración con WordPress, ¿no? Entón empezou pues cando Joel publicou o proxecto, o ano pasado a principios, dixo, "Oye, fagamos unha web mellor con bloques." Alguén debo avisar a Matt e dixo, "Oh, mame, eso está moi ben, deberías falar con Matías." Joel se ve que as ordes non nos leva moi ben e digo, "Oye, traballemos xuntos." "Home, si, sí, eso estaría ben, traballemos xuntos e tal." E logo pois apareceu Matías, Joost, a gente de Hash, que é a empresa de Joel que está levando o desenvolvemento principalmente. E bueno, empezaron a traballar un pouco e a principios deste ano apareceu o plugin de WordPress que implementa Pro Protocol. É dicir, isto non é unha colección de bloques para Gutenberg, é unha implementación do protocolo para que os bloques que son totalmente independentes do editor estén disponibles para o editor de Gutenberg. Pero podría ser, como dixemos, para calquera outro editor ou para calquera outra aplicación este escrita no que estiver escrita. A pinta, sin embargo, pues sí que é moi parecida ao que coñecemos como un conxunto de bloques, non? Temos bloques normais como títulos ou imaxes ou cosas destas, algún bloque máis especial como bloques de inteligencia artificial, porque Hash traballa moito con elas, e logo algún bloque que están así como facendo de probas, pues como bloques Canva ou un buscamiñas ou alguna cosa así. A idea é que pode haber moitos bloques, pero repito, estes bloques non serían de Gutenberg, serían bloques en xeral e poderíamos utilizalo en calquera aplicación. As aplicacións que están disponibles actualmente, pues, é WordPress, Gutenberg en este caso, pero recordemos que é unha integración dun solo lado. É dicir, os bloques de Block Protocol poden utilizarse en Gutenberg, pero os bloques de Gutenberg aínda non son bloques de Block Protocol, é dicir, só os podemos seguir utilizando en Gutenberg. Esa sería unha das cousas que realmente se deberían poder cambiar se queremos que os bloques de Gutenberg sexan realmente libres e que se podan utilizar realmente en calquera página, en calquer CMS, en calquer sitio que quixéramos. Outra ferramenta que está disponible en Block Protocol é Hash, que é un xestor de contido para organización de coñecemento, cousas destas, que é, como dixemos, a empresa que está levando o desenvolvemento. Xa está disponible tamén na versión beta de GitHub. É dicir, o seguinte paso sería que todos estes bloques que vemos e máis que se construirán xa os poderíamos utilizar nos nosos readme de GitHub, na documentación ou en editores que realmente xa se saen do que falábamos antes que WordPress PHP o está máis habitual que temos en CMS. Próximamente van a comezar o desarrollo para Figma, que o ideal é que poda tanto utilizarse estes bloques que son xenéricos e que varían para calquera aplicación, que se podan utilizar tanto en Figma, darlle estilos allí, que Figma xere o CSS, podémolo llevar a nosa web, como que o ideal sería que tamén Figma poidéramos crear bloques con él. E calquera persoa poidera irse a Figma, crear un bloque, darlle a publicar, ese bloque aparecerá automáticamente no directorio de bloques de Block Protocol, e xa todo o mundo poder utilizar, tanto en WordPress como en calquera outro CMS. A disponibilidade ideal sería tamén pues, oye, que estuviera en outros, dentro de WordPress, pues, en outros editores, ¿no? Imagina de que Elementor de repente implementa Pro Protocol e todos os seus bloques pasan de ser bloques de Elementor a bloques de Block Protocol. De repente teríamos todos esos bloques para utilizar en Gutenberg, en GitHub ou en calquera outro sitio. Se Beaver, Divi, Oxygen fixeran lo mesmo, as combinacións serían xa un pouco de estupar a cabeza, non? Bloques de Beaver dentro de Elementor, que podes utilizar dentro de GitHub, bloques de GitHub que podes utilizar dentro de Oxygen, e realmente teríamos pues, o que sería ideal, non? Un ecosistema libre de bloques para poder utilizarlos en calquera sitio, independentemente do editor. Se estamos xa pues, abertos a soñar, pues, podemos pensar noutros CMS, ¿no? CMS abertos, Drupal, PrestaShop, todas estas cousas, e o concepto sería o mismo, ¿no? Se PrestaShop de repente se dedica a facer bloques que son abertos, poderíamos ter bloques de PrestaShop dentro de WordPress e non utilizar WooCommerce para as tendas, ou poderíamos pues eso, ter bloques de Drupal que ao mellor son multidioma e poder utilizarlos dentro de WordPress ou dentro de Elementor. Se seguimos así, pues claro, soñando, isto é moi fácil, ¿no? Xestores de contido, xestores de coñecemento ou incluso aplicacións de escritorio, pues eso, poder coller un
o bloque de WooCommerce que se echa, non sei, o resumo das túas ventas e poder metelo nun documento de Microsoft Office. Eso realmente sería un potencial que sería loquísimo. Bueno, logo Markdown ou outras tecnologías, cosas así. Nota rápida para desenvolver un bloque, pues eso, React Web Components, valida JavaScript, calquer cosa que compila JavaScript. Hai xente facendo cosas moi locas con F#, que logo compilan a JavaScript e son compatibles, porque ao final todo isto non é unha tecnoloxía, sino que é un protocolo, e sempre que se fale o mesmo protocolo vai funcionar. E que xente que o quera probar, pues hai un xerador de código que bueno, podes facer a vosa propia aplicación, e ao final é código de JavaScript con bloques normais. O estado do proxecto sí que está un pouco en pañais, é verdade, ainda que sería unha alfa, hai menos de bloques verificados, se están desenvolvendo novos módulos, pues, sobre todo módulos que son moi interesantes como multidioma, autenticación, versionado, cosas así. Pero realmente un proxecto que necesita moita axuda e difusión. Se vos gusta, pois animovos eso, a pasar por os ligazóns, o blog protocolo hub, que os informedes un poquito máis. E nada, moitas gracias, un placer.